local. Televisión de Cerceda. Qué tal? Saúdes. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos unha xornada máis na radio na televisión municipal, neste caso eh aquí en Cerceda, nesta xornada de eh xoves, día 23 do mes de marzo. Poisllesimos a falar pois de actividades que haverá esta fin de semana, como son sábados de baile, tamén da inauguración do albergue da Estación de Queixas e da Andaina, que vai a ter 10 km, tamén de cine familiar para este eh, sábado, falaremos deso e escoitaremos ademais a Concelleira de Cultura, Cristina Capelán. Falaremos da renovación do DNI, da visita de escolares que farán eh, aquí a Radio Cerceda a mañan de Colegio Cruce. Falaremos do programa Activa Corpo e Mente, de Cuidados Porta a Porta, tamén, do punto limpo e da recollida de residuos voluminosos porta a porta que será o último abenrés de mes, é dicir, a vindeira semana. Nos deportes repasaremos o calendario deportivo da fin de semana destacando ese derbi da segunda categoría Galicia entre o Atlético Cercedense e o Queixas. No tempo, as previsións para mañán son de melloría, ainda que seguirá vendo posibilidades de precipitacións. Eh, pasado mañán, sábado, dende as sete da tarde atas dez da noite no Centro Social do Edificio do Museo do Moucho se volve a realizar unha actividade de sábados de baile, en este caso co dúo Matices. Se trata de unha actividade que se leva realizando xa dende o mes pasado con moi boa acollida e eh, moi solicitada polos usuarios dos centros De, de centros sociais de Cerceda. En este caso, este sábado volve a haber outra destas actividades Sábado de baile, este sábado que ven día 25 de 7 da tarde a 10 da noite no centro social, no edificio do Museo do Mocho Estará o dúo Matices e tamén eh, todos os asistentes están convidados a un chocolate, a unha chocolatada. De esto íbamos a escoitar o que nos decía hoxe nunha entrevista que mantivemos coa concellera de Cultura eh, Cristina Capelán Sábados de baile, que foi bueno, unha actividade que nos levaban pedindo bastante tempo, pero sí que é certo que, que bueno, cando queríamos, a veces non, non había posibilidade e, e agora, bueno, pues, surxiu así, demos feito pues, esta, esta actividade completa para, para uns meses, A xente está encantada e está gustando, de feito, bueno, nos dicen que, que o prolonguemos, pero, e uh -huh. bueno, si é así, está tendo moito éxito e contamos con o, o que decimos, non? Esta programación que está a piques de rematar, pero volverá a, a programar o, os sábados de baile para, para os que queiran asistir, que ao final non, non é solo para maiores, vai xente uh -huh. maior, vai xente non tan maior... E despois teñen, ademais, o seu chocolate, eh? o seu Ajá. chocolate que, que se lles dá, que, bueno, algún xa nos pide que se lles poña un cubata, entón bueno. vamos a ter que <laughs> que modificar aí un pouco o sistema, pero están moi contentos e, en principio, pues, seguirá se realizando. Estás aproveitando, é eh, es dicir, de sete a da noite, co dúo matices en este fin de semana, non? Uh -huh. Este fin de semana estará o dúo matices, suelen vir así dúos ou, claro. de momento, creo que solo viñeron Duos. dúos, non? Uh -huh e eh, este, este sábado dúo matices e animar a toda a xente que a que asista ao, ao baile. Pois ben, tamén falamos con ela da inauguración do albergue na estación de Cerceda Queixas, na antigua estación de tren que agora vai a ser xa un albergue. Este próximo domingo, día 26, terá lugar a inauguración deste albergue na antigua estación de Cerceda Queixas. Haberá unha andaina con saída ás 10 da mañán e con un percorrido agora xa de 10 kilómetros antes está previsto 12, ahora son 10 kilómetros e, en este caso, o habituallamento vai a ser a mitad de recorrido. Nun principio, por un erro, se puxo a estación de Gorgullos en Tordolla, eso facía que foran moitos máis kilómetros. O habituallamento será a mitad de, de percorrido e vai a ser na estación de Queixas Londoño, a que hai en Xesteda. Así que está prevista a chegada sobre as 12.30, media unha da tarde e o remate dan daena a verá pinchos e música tradicional e tamén aqueles que queiran, ainda que non queiran ir a Andaina, poden visitar tamén este albergue e participar neste acto de inauguración. É gratuito, os que vayan a Andaina teñen que inscribirse previamente para, evidentemente, saber o habituallamento e o protema do seguro teñen que chamar o teléfono 981 68 50 01, que é o teléfono do Concello ou, persoalmente, na planta baixa da Casa Consistorial. De esto, tamén escoitamos o que nos decía a Concellera de Cultura, Cristina Campelán. Efectivamente, remataronse bueno, as obras para, para ese albergue, Entón, eh, o domingo, día 26, eh, a partir das 10 da mañán, vamos a facer unha andaina que aí temos que modificar porque no cartel se puxo eh, que serían mm, aproximadamente 12 km, van a ser 10 e non vai a ser a estación de Tordolla como está no cartel. Vai a ser a estación de Queixas Londoño. Donde se dé a volta será a estación de Queixas Exactamente, Londoño. Exactamente, sí, uh -huh. que sería, bueno, a estación de, de Xesteda, ¿no? Queixas Londoño sí. que está en Xesteda. Aí sí, si sí, sí. sí se farían os 5 km ida e outros 5 km volta entón é donde habrá eh, en este caso pois pues, algo para recuperar, non? un Si, sí, daremos, bueno, estamos aí para poñer un habituallamento, Eso. bueno, unha bebida e unhas frutas e, e bueno, porque despois tamén, claro, a, a ida é, baixada, a volta é subida, animamos a xente a que, a que, a que da ida, pero bueno, si sí decir que claro, son 10 km, a xente que está acostumbrada a andar non terá problema, pero sí que é certo que a volta é, é, bastante, sí, é bastante subida, entón, bueno, así, así claro. xa o saben. Facemos un inciso, hai que anotarse para Andaina, non? hai que, que para vos saber realmente canta xente vai haber para habituallamento o que sea, non? hai que anotarse previamente si, sí, para o que é o tema da Andaina é eh, eh, mellor anotarse bueno, mellor e hai que anotarse no, no, no registro do Concello como fazendo unha chamada e eh, bueno, para o que efectivamente decías o tema do habituallamento para telo controlado e eh, bueno, por tema de seguros e todas esas cousas que ao final eh, son necesarias eh, despois o tema do Do que a inauguración en sí eh, é independiente da andaina, é dicir, a xente que vai a andaina pode ir a, a inauguración, estaría na inauguración, pero non, eh, non ten por que ir a andaina para a ir, ir a é dicir, pode ir, pode, ir non sei, sí, pode ir calquera a inauguración a, a visitar o, o albergue. Que sobre, a una, farán... sobre a unha a inauguración. Si, sí, a inauguración, bueno, na, na chegada, calculamos que a chegada da andaina será sobre as 12 e media a unha, e pero o a xente que queira ir, por exemplo, facer xa a visita ao albergue, eu me imagino que mentras está facendo a andaina, tamén eh poden ir a visitar o o albergue. Mhm. Uh -huh. Entón é é, é independente, son todas as cousas xuntas, pero non tes por que ir a andaina para ir a visitar o albergue nin a, a a ir a inauguración. Uh -huh. Habrá, polo que di no programa, pinchos e música. Sí, vamos, cando cheguemos eh contaremos cas pandereteiras. Cando dice cheguemos é porque vostede ten pensado realizar andaina? Sí, tiña pensado, se si non hai outro cambio na <laughs> agendas ou tal, pois pues, si sí, tiña pensado realizar andaina e e despois apuntarme á festa da inauguración, claro, uh -huh. coa música das pandereteiras de da Silva e de Encrobas, uh -huh. eh e bueno, despois teremos uns pinchos ali para a xente que se acerque e, bueno, bueno, calculamos máis ou menos hasta as dúas ou hasta as tres, pero, bueno, as festas ás veces alárganse máis do que un, do que un ten pensado, ¿no? Pois pues precisamente a Concellera tamén nos falou de cine familiar que organiza a súa Concellalía e que en este caso este sábado que ven, pasado mañán, día 25, a 6 da tarde se vai a proxectar a película Padre no hai máis que uno, a segunda parte, a película de Santiago Segura, unha comedia para todos os públicos que podan disfrutar ou que poden disfrutar este sábado día 25, de xeito gratuito, no Auditorio Municipal de Cededa. De isto tamén nos decía a Concellera. A verdad que o cine gusta moito e máis con estos, con estos días que, que estamos tendo pois pues, apetece ¿no? salir e ver unha película e este sábado a seis eh, en no auditorio municipal volvemos a ter eh, unha esas películas que padre non hai máis que uno, dos podes no máis que 1 2. Comed comedias, non? Si, sí, bueno, eu creo que eu creo que é mellor, non? Que haxa así un poquíño de de risas que despois xa para chorar, xa está o resto do uh -huh. das cousas, non? Pero bueno, en este caso si sí, unha unha comedia. Uh -huh. Ben, isto elixiuse ao longo deste de mes de marzo eh falamos de cine familiar eh, ten previsto que siga no, no mes que ven intentar buscar máis películas ou habrá outras actividades? Sí, bueno, normalmente nos, na, dentro da programación sí que é certo que metemos pues, a parte de teatro, música, pues, eh, cine. Eh, bueno, estamos rematando Elabora. un poquinho a, a programación de, do ano pasado e de deste ano e volveremos outra vez, estamos xa ca, ca, nova programación donde volveremos a coller pues, eh, cine tanto no, no exterior como, como un interior como se viñeron facendo estes últimos anos, esperando que chegue o tempo tamén para todos. Claro, os... chega, claro. Chega a primavera, chega o verán, hai que hai que programar todo, non? Sí, sobre todo, sobre todo para para as do exterior, porque de feito algunha que non se puido eh, que non se puido poñer por por temas do tempo, que se tiveron que cambiar, por eso se están poñendo agora en en interior, pero bueno, sempre intentamos programar para dentro e para e para fora. Vamos de tema. Falamos agora da renovación do DNI, porque aqueles que queiran renovar o DNI en Cerceda poderán facelo. Os próximos días 13 e 14 de abril se pode renovar o DNI en Cerceda. O cupo diario é de 50 solicitudes, é dicir en total serían 100, pero para anotarse ou para que den a segunda xornada terá que estar completa a primeira. Xa poden realizar reservas nas oficinas xerais do Concello ou na Policía Municipal, ambas as dúas na planta baixa da Casa Consistorial. Insistimos que será para pedir cita. Se pode xa pedir cita para renovar o DNI en Cerceda os días 13 e 14 de abril. Por outra parte, mañán Benres en Radio Cerceda vai a ter unha visita especial. En este caso serán máis de 100, casi 200 escolares do Colexo Cruce de Cerceda que se van a chegar para eh, coñecer Radio Cerceda, pero sobre todo para practicar eh, amosar o traballo que veñen realizando dentro das súas actividades no mundo da radio e da programación da radio. Mañan falaremos con eles e eh, todos aqueles que queiran, evidentemente, en Radio Cerceda ao longo da mañan poderán escoitar o traballo feito polos alumnos do Colexo O Cruce, dentro das súas actividades tamén está o mundo da radio. Cambiando de tema, dende o Concello abre unha oferta de diferentes actividades nas diferentes centros sociais que hai espallados por todo o Concello. Xa comenzaron a realizalas dende o pasado día 9 de este mes, todos os xoves polas mañans, eh, dende as 10 e media da mañan ata as 12, nos centros sociais de Asilva, de Rodís, de Xesteda, de Queixas, e de Meirama, tamén en Encrobas, se oferta esta actividade. De momento non se realizan aínda en todos os centros sociais porque non hai xente anotada en algúns deles. Así que, se alguén quere, pode participar. É gratuito e máis que interesante. Son actividades, entre elas, pois está a actividade de yoga, está a actividade tamén de xinasia de mantenimento, tamén está a actividade de andainas, o aire libre, pilates, e se farán talleres de memoria e de tecnoloxía. Moi recomendable, especialmente, pois, o taller de memoria e tamén a de tecnoloxía, donde aprenderán a manexar os teléfonos móviles, as tablets, facer videochamadas, gravar vídeos, fotografías, whatsapp, etcétera. Todas as persoas interesadas que queran participar están a tempo a anotarse. Teñen que facelo e solicitalo no Concello a través do teléfono xeral no 981 68 50 01 e indicar en que eh, centro social querrían realizar esta actividade que son os xoves polas mañans de 10h30 a 12h. Tamén Cerceda volveu a ser o do programa da Xunta de Galicia Coidados Porta a Porta que está dedicado especialmente para a xente maior do mundo rural e para a prevención da dependencia. Se abrangue tres eh, servizos, o servicio de memoria, outro de podoloxía e outro de audioloxía. O primeiro refírese á estimulación da memoria debido á alta incidencia do deterioro cognitivo nas persoas maiores. Isto fai aconsellable unha valoración e a intervención terapéutica como forma de previr e a minorar este proceso. No relativo ao coidado do P, tamén porque adquire moita importancia co paso dos anos, que así permite garantir a autonomía e incluso previr patoloxías que poden resultar máis adiante. Por último, tamén está o tema do oído, o deterioro auditivo, que pode afectar a integración e a socialización das persoas. En este caso, é importante tamén unha consulta, unha valoración do Oído. En terceira van a estar os días 24, 25 e 26 de abril. Poden pedir cita e gratuito, poden pedir cita no teléfono 622 748 283. 622 748 283. Tamén se queren no correo electrónico cuidadosportaaporta.politicasocial@xunta.gal. A próxima semana, o Benres da semana que ven, día 31, o Concello de Cerceda presta o servicio de recollida de residuos voluminosos porta a porta, a aqueles residuos que non se poden depositar nos coletores da rúa polo seu tamaño ou polas súas características. A recollida realízase, como decimos, os últimos Benres de cada mes e, polo tanto, o que corresponde é o Benres día 31 da vindeira semana ten que estar o lixo depositado antes das sete da mañan dese mesmo día, como moi tarde. Está totalmente proibido depositar residuos con máis antelación, con días anteriores. Para facer uso deste servicio deben de chamar o teléfono da empresa concesionaria que é o 639 200 200-204, 639-200-204. Aí indicarán donde teñen que depositar ese lixo e a cantidade que se vai a depositar. Estamos a xoves e xa sabemos cale o calendario deportivo da fin de semana cos enfrontamentos dos nosos equipos. Comenzando polo fútbol na segunda categoría Galicia, hai o derbi eh, local entre o Atlético Cercedense e o Queixas na segunda categoría Galicia. O partido é o domingo ás 5 da tarde no campo do Roxo de Herba natural. Atlético Cercedense queixase da singularidade, ademais que os dous equipos se atopan en bom momento, o Atlético Cercedense venceu nos seus últimos dous encontros, pero o queixas tamén fixo o mismo e incluso goleando nos seus dous últimos encontros. Así que derbi en todo alto en dous equipos que tentan de fuxir da parte baixa da clasificación. O queixas pecha a tabla, ainda con bastante distancia do, da salvación, mentras que o Atlético Cercedense se atopa aí pendente de arrastres fuxindo dos postos de descenso. O partido derbi o domingo, ás 5 da tarde no Roxo, no campo de herba natural. Na segunda ou na tercera categoría Galicia, o San Martiño xoga fora da casa. Oza Cesuras San Martiño, o partido é o sábado ás seis e cuarto da tarde no campo do Loureiro. Os juveniles remataron a Liga pendentes de comenzar a Copa, mentras que os cadetes do Atlético Cercedense xogan na casa contra o Arteixo C. Atlético Cercedense cadete, Arteixo C, o partido é o domingo pola mañán, ás 10 no roxo. Os infantís xogan en Betanzos. Betanzos B, Atlético Cercedense infantil. O partido é o sábado, ás 10 menos cuarto da mañán no campo do Carregal. Os alevins do Atlético Cercedense xogan na casa contra o Cristo Rei B. Atlético Cercedense, Alevín, Cristo Rei B, o partido o sábado ás 10 da mañán no Roxo. A continuación xogan os Benxamins, Atlético Cercedense Benxamín, Obrero, o partido sería o sábado ás 11 da mañán e a continuación xogarían os Prebenxamins, Atlético Cercedense Prebenxamín, Bisantoña, sería o sábado ás 12 tamén no Roxo. No fútbol de veteranos de mayores, o Cerceda de veteranos que está na Primera División de Veteranos reciben a casa o Teixeiro. Cerceda da Teixeiro o partido será o sábado ás 5 da tarde no campo de Orellán. Mientras que o San Martiño, na Tercera División de Veteranos, reciben a casa o Batallador. O partido será o sábado ás quatro e meia no campo da Revolta. E o Rodís de Veteranos xoga o domingo pola mañán en encrobas contra o Carnoedo. Rodís Carnoedo o domingo ás 11 da mañán no campo do encrobas. Xa no fútbol de Peñas, na Liga da Asociación Greenpeace Meirama, o partido domingo pola mañan as 12 no Roxo, eh, e xa pasamos a falarlles do pádel, porque os equipos de, de pádel federados de Cerceda na Liga Galega xogan esta fin de semana e os dous xogan fora da casa. O equipo masculino xoga en Feans, Padel Feans, Cerceda Padel masculino, o domingo pola mañán as 11.30 media, mentre que o equipo femenino tamén xoga o domingo pola mañán as 11.30 media contra a Pedralba B, Cerceda Padel femenino. Sí. E rematamos co tempo, mañán Benres será unha xornada de inestabilidade atmosférica, quedando Galicia na zona de chubascos que van tras a fronte que está pasando hoxe. Con esta situación agardamos mañán ceos con alternancia de nubes e claros con algún chubasco localmente trebuento, máis, probable durante a mañán. As temperaturas mínimas van a sufrir un moderado descenso, mentras que as máximas continuarán sin cambios. Os ventos soprarán moderados do suroeste e fortes no litoral norte. Pois pues con esto despedimos o informativo de hoxe lembrándolles que mañán Benres vamos a ter a entrevista co alcalde de Cerceda en este caso vai a ser in situ en algunhas obras que se están realizando e das que nos vai a ir falando tamén e informando. Nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Iris en a redacción e que falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.